Pseudoterapias. As pseudoterapias son prácticas que se presentan como tratamentos efectivos, pero que carecen dun fundamento científico sólido que apoie a súa eficacia. As súas características son: falta de respaldo científico. As técnicas e enfoques utilizados non teñen estudos robustos que demostren a súa efectividade no tratamento dunha patoloxía. Explicacións non científicas. As pseudoterapias a miúdo baseanse en teorías non validadas cientificamente, como conceptos ambiguos sobre enerxías ou fluxos vitais. Efecto placebo. Moitas pseudoterapias poden xerar unha sensación de mellora temporal debido ao efecto placebo, no que o paciente cree que o tratamento funciona, pero sen un cambio físico obxectivable. Algúns exemplos: terapias baseadas en enerxías non medibles, reiki, terapia cuántica, terapia con imáns, medicina enerxética. Dispositivos en validación científica, máquinas de biorresonancia, dispositivos que prometen sanación total. Outras prácticas controvertidas: terapia craniosacral, reflexoloxía, homeopatía, flores de Bach. A fisioterapia baséase en principios científicos sólidos. Os tratamentos deben ser validados mediante estudos clínicos controlados, ensaios aleatorizados e revisións sistemáticas. Acodes sempre ao fisioterapeuta diante dunha patoloxía ou lesión. O impacto das pseudoterapias pode ser moi alto. Atraso no diagnóstico e tratamento adecuado. Riscos para a saúde. Custos innecesarios. Os fisioterapeutas han de realizar tratamentos baseados sempre en evidencia científica. É esencial que informen os pacientes sobre as opcións baseadas na evidencia e axúdenlles a distinguir entre tratamentos efectivos e aqueles sen respaldo científico. Rexeitar as pseudoterapias é unha responsabilidade ética e profesional. O Ministerio de Sanidade deseñou a campaña denominada Comprueba, con informes sobre cada unha das posibles pseudoterapias, polo que recomendamos acceder á súa lectura diante de calquera dúbida.